O programa deseñado polo Departamento de Deportes Pobrense para este verán inclúe actividades do máis variado, dirixidas a todas as idades, dende os máis pequenos ata os adultos, desenvolvéndose ademais nas instalacións deportivas municipais, na praia de Cabío ou tamén noutras zonas do entorno natural do concello. Como en anos anteriores, a programación estará dividida en varios apartados: escolas deportivas de clubs, actividades para adultos, actividades no mar e tamén na praia, ou competicións deportivas, nas que se incluirán o torneo de fútbol praia 3x3, o torneo de xadrez, a regata de traíñas bandeira Concello da Pobra ou a milla urbana nocturna, entre outras. No bloque de competicións deportivas contaremos, como xa dixeron anteriormente, co primeiro Gran Premio Triatlón a Pobra do Caramiñal, un circuito de tenis, un torneo de fútbol praia 3x3, un torneo de xadrez na rúa, a regata de traíñas a 12 bandeira Concello da Pobra do Caramiñal que terá lugar o sábado 12 de agosto, o circuito de travesía a nado de obstáculos, xogos pola integración de Enquipro, o trofeo Condesa Fenosa, o circuito de vólei praia, a carreira popular Concello da Pobra do Caramiñal e a milla urbana nocturna. A maiores tamén se ofertarán os obradoiros de conciliación Móvete, destinados a nenos dos 3 aos 12 anos. Os obradoiros de conciliación Móvete están destinados para nenos e nenas de 3 a 12 anos de idade, nacidos entre os anos 2005 e 2013, e comprenderá as fechas entre o 26 de xuño e o 8 de setembro, todo coincidindo coas vacacións estivais dos cativos. Intentamos facer unha oferta e programación de actividades lúdicas, culturais, deportivas e de xogo libre, no que os nenos e nenas destas idades pois sepan disfrutar do seu tempo de lecer. E da mesma maneira, pois un pouco conciliar a vida laboral e familiar para non ter contratempos nestas épocas estivais, non? Dende o Concello animan a participación nas actividades. Pensamos que a oferta é variada e moi interesante, que as novedades deste ano enriquecen bastante a oferta deportiva e vos animamos a todos a participar e a disfrutar e a pasalo ben, porque a parte do deporte, pois algunhas actividades están plantexadas para o disfrute das vacacións, por exemplo, pois o campamento Móvete, non? Que está plantexado para que os nenos disfruten o seu tempo de lecer. Para máis información, os interesados poden dirixirse ao Departamento de Deportes Pobrense, cuxas oficinas se atopan ubicadas na Casa de Cultura Raquel Fernández Soler.